Dous operarios feridos nun accidente laboral no polígono industrial do Pousadoiro, en Vilagarcía. Os dous homes estaban a traballar sobre unha plataforma elevadora situada a varios metros de altura. Un dos laterais caeu provocando a caída da cesta superior na que se atopaban os dous traballadores. Que tal, saúdos? Os dous foron trasladados ao Hospital do Salnés. De contado, ampliamos antes titulares. O edificio de emerxencias que o Concello de Pontevedra planea construir estará localizado en San Amaro. O goberno local mercará a antiga parcela de Fenosa na rúa Camposanto, un terreo de case 18.000 metros cadrados. Tanto PP como PSOE xa trasladaron ao Executivo o seu apoio a esta operación, que terá un custo de 1.200.000 euros para as arcas municipais. Veciños de Outes concentráronse esta mañá ás portas do Centro de Saúde para protestar pola supresión do servizo de pediatría. Reclaman tamén unha mellor atención sanitaria no municipio. Nesta protesta tamén participaron representantes do BNG que anunciaron que trasladarán esta problemática ao Parlamento galego na busca dunha solución. Compracer nunca, compracer sempre é a nova campaña posta en marcha pola Deputación de Pontevedra contra as agresións sexuais. A iniciativa estará presente durante todo o verán en todos os festivais englobados baixo a marca Rías Baixas Fest. Comezará esta fin de semana no Porta América en Portas. Hoxe nas novas tamén repasaremos o cartel das festas de Ribeira. Arrancarán o mércores 31 deste mes de xullo. Entre o programa de actividades terán especial peso as dedicadas aos cativos, con varias xornadas con hinchables, festa da escuma, contacontos e actuacións para público familiar. No apartado musical, os pratos fortes serán os concertos de Efecto Mariposa e La Fuga. A Baixada Internacional do Río Umia fai 30 anos de vida. A proba, unha das máis importantes da comarca do Salnés, celebrarase esta fin de semana no Concello de Ribadumia, organizada polo Club Náutico O Muiño. Será este sábado, está previsto que participen nela máis de 350 deportistas. Con todo isto e moito máis, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O edificio de emerxencias que o Concello de Pontevedra planea construir estará localizado en San Amaro. O goberno local mercará a antiga parcela de Fenosa na rúa Camposanto, un terreo de case 18.000 metros cadrados. Tanto Partido Popular como PSOE xa trasladaron ao Executivo o seu apoio a esta operación. Terá un custo de 1.200.000 euros para as arcas municipais. O Concello de Pontevedra xa ten localización escollida para o seu futuro edificio de emerxencias. Trátase da coñecida como Finca de Fenosa, situada no barrio da Parda, entre o cemiterio de San Amaro e o depósito do Guindastre. Son 17.500 máis ou menos metros cuadrados, con 5 naves edificadas, que teñen en total 6.500 metros cuadrados edificados, algunha de 2.700, outra de 2.300 e outras máis pequenas, e a parcela que reunía as mellores condicións era esta, polo tamaño, pola proximidade, pola posibilidade de acoller todas as instalacións posibles. Os terreos están catalogados como industriais e son propiedade da empresa que xestiona os equipamentos de Unión Fenosa. Aínda que inicialmente estaban en venda cun prezo de 2,5 millóns de euros, actualmente aceptarían pechar a compra por 1,2 millóns. Estamos diante dunha oportunidade histórica e de futuro. Entón, vamos a empezar a traballalo agora. Eu non sei cando imos a ter o edificio de emerxencias. Agora, a parcela imos a dotala de crédito para empezar a licitación xa. Antes de facer pública esta posibilidade, o goberno local trasladou aos voceiros dos partidos da corporación. Dende a oposición, Partido Popular e Partido Socialista deron o visto bo á proposta. Conocemos la parcela, conocemos la situación, conocemos la problemática. Hay una moción del Pleno en la que se aprueba recientemente por unanimidad que es necesario un edificio de esas características y a priori, repito, a priori lo que vemos no nos vamos a oponer a esta operación que parece positiva para Pontevedra.
que desde o Grupo Socialista pode contar o Goberno cos 5 votos do PSOE, desde logo, para poder adquirir esa parcela, que independentemente de se fixera ou non ali o edificio de emerxencias, a nos parecenos unha moi boa oportunidade para incorporar ao patrimonio municipal. A compra da parcela está decidida, pero non os seguintes pasos a dar. Por exemplo, non está claro se construirá un edificio novo ou se adaptarán as construcións existentes. Tampouco cales son os servizos que se trasladarán a estes terreos. Estudalo todo, de feito, na análise que se fixo neste estudo iba incluído bombeiros en canto a necesidades tanto no edificio para persoal e estructura como de parque móvil, accesibilidade e todo. Está incluído no estudo e cumple sobradamente todas as condicións para que estean bombeiros. Agora haberá que estudalo. Si é máis interesante que queden onde está ou é máis interesante que se inclúa e se coordine todo dende este edificio. A intención do Goberno local é falar tamén co Goberno central e coa Dirección Xeral de Policía para tratar o posible encaixe da nova comisaría da Policía Nacional neste proxecto. Veciños de Outes concentrábanse esta mañá ás portas do Centro de Saúde para protestar pola supresión do servizo de pediatría. Reclaman tamén unha mellor atención sanitaria no municipio. Na protesta tamén participaron representantes do BNG que anunciaron que trasladarán esta problemática ao Parlamento galego na procura dunha solución. Queremos pediatra en Outes, porque isto é inconceptible. Así de contundentes se mostraban esta mañá estes dous nenos, que xunto a preto de medio cento de veciños se concentraron ás portas do centro de saúde da localidade para protestar pola supresión do servizo de pediatría. Trátase, segundo eles, dun recorte máis, que se suma a xa de por sí crítica situación da atención sanitaria neste dispensario. Desde o Concello critican tamén esta decisión por parte da Consellería de Sanidade, que decidiu de xeito arbitrario centralizar toda a atención pediátrica en Noia, cos graves prexuizos que esta medida acarrexará para as familias con menores de Outes. Falamos de que Outes se queda sin pediatra, a Outes quítanlle a pediatra despois de 6 meses nos que xa nos reduciran a media xornada para compartila con Noia, pero que esta última decisión xa é inaceptable. Pero a crítica situación na atención sanitaria en Outes non afectará só o servizo de pediatría. Os veciños temen novos recortes, xa que dos 5 médicos de cabeceira que había, podería quedar só un. Pero que a maiores este ano xubilanse 4 facultativos dos 5 de medicina de familia. E a día de hoxe seguimos sin saber cantos destes 4 que se van a xubilar van ser cubertas estas plazas por novos médicos de familia. Dende logo é unha situación límite, é unha situación que a nós nos preocupa moito e que entendemos que a sanidade pública ten que ser de calidade e ten que garantir unha asistencia digna para a nosa veciñanza. Non pode ser que 6.000 veciños a día de hoxe estean pendendo dun fío coa posibilidade asegurada de que solo quede un médico de familia. Ante esta situación, o BNG xa anunciou que trasladará esta problemática ao Parlamento galego a través da súa deputada Rosana Pérez, co fin de mellorar a atención sanitaria que se presta non só neste concello, senón tamén en toda a comarca de Muros-Noia. Neste momento estamos en un punto de inflexión na sanidade pública. A xente ten que mobilizarse. É falso, absolutamente falso, e a xente non pode seguir creendo o relato que nos conta a Consellería de Sanidade de que non hai médicos. O problema fundamental desta Consellería, que leva 15 anos no goberno da Xunta, é que non planificou, que deixou todo para a última hora. Estamos en estos anos, son anos de moitas xubilacións e sigue sin planificar nada. E o seu obxectivo fundamental é que tanto os nenos e as nenas como as persoas maiores que deberán ser atendidas polos médicos de familia se deriven ás consultas privadas. E o senador do PP, Manuel Ruiz, compareceu esta mañá en Ribeira para dar conta das iniciativas promovidas polo Grupo Popular na Comisión de Pesca do Senado, unha vez finalizado o período de sesións. Foron un total de 17 mocións, 80 preguntas escritas e outras 5 orais. Dende a constitución da Comisión de Pesca no Senado son moitas as iniciativas presentadas polo PP para favorecer o sector pesqueiro, principal motor da economía galega. A pesar das numerosas propostas, dende o Grupo Popular denuncian a oposición do Goberno Central para levar a cabo medidas tan necesarias como excluir a flota artesanal do regulamento de control ou levantar o veto do arrastre de fondo en 87 caladoiros.
O Partido Socialista negouse a excluir a flota artesanal. O levar un diario electrónico, levar cámaras a bordo, ter que comunicar os desembarcos, embarcacións de 8 ou 9 metros, nos parece a estas alturas totalmente un despropósito. E outra das cuestións que tamén levamos e que estes días precisamente está o Tribunal Europeo xuzgando é esas áreas de pesca 87 nas que se estableceu un veto e que en estes momentos pois artes tan selectivas como o palangre siguen estando incluídas e sin estudios científicos pois se afectan pois importantes sectores como do arrastre, no que hoxe mesmo podíamos ler como teñen sufrido pérdidas por máis de 10 millóns de euros. Outra das cuestións que seguen a reclamar os populares é a aplicación da rebaixa do IVE aos produtos pesqueiros, que teñen rexistrado unha baixada de máis do 35% no seu consumo. Que o Senado tenlle pedido ao Goberno e aprobado maioritariamente a súa rebaixa, vemos como son incapaces pois de aprobar unha medida no que os estudios din que podía incidir dunha forma moi importante no consumo. Pensemos que as familias que máis están reducindo o consumo de peixe son precisamente as familias que teñen fillos, as familias con menos poder de adquisitivo e, sobre todo, en menores. E, polo tanto, a rebaixa do IVA creo que era unha medida non só necesaria, sino que en estes momentos a rebaixa do IVA en outros alimentos está discriminando e poñendo unha competencia desleal co peixe. Critican tamén que o Goberno de España non aproveitase a presidencia europea na negociación dos TAC, co fin de conseguir maiores posibilidades de pesca para a nosa flota. Dous operarios resultaron feridos nun accidente laboral no polígono industrial do Pousadoiro, en Vilagarcía. Os dous homes estaban a traballar sobre unha plataforma elevadora situada a varios metros de altura. Segundo informaron dende o Servizo de Emerxencias, pouco antes das 9:30 desta mañá, un dos laterais da plataforma cedeu, provocando a caída da cesta superior na que se atopaban os dous traballadores. Tralo brusco golpe, quedaron no seu interior, suspendidos a preto de 8 metros de altura. Ata o lugar desprazáronse dotacións de bombeiros do Salnés, Emerxencias de Vilagarcía e Policía. As víctimas estaban conscientes. Un dos bombeiros realizou un descenso controlado da cesta ata os 4 metros e despois foi preciso empregar o vehículo autoescala do Servizo de Emerxencias para chegar ata os operarios e poder baixalos ao chan. Ali foron atendidos polo persoal do 061 que se desprazou ata o punto. Os dous foron trasladados ao Hospital do Salnés con lesións que nun principio non presentaban gravidade. Esta madrugada arderon varios colectores do lixo en Ribeira. Os bombeiros do Parque Comarcal de Boiro recibían un aviso pasadas as 3:30 da madrugada advertindo dun lume en varios colectores na Praza de Compostela. A rápida actuación dos efectivos impediu que as lapas se propagaran polo mobiliario anexo, afectando únicamente os contedores e as bolsas de lixo depositadas no exterior. Tamén participou no operativo a Policía Local de Ribeira. Compre lembrar que non é a primeira vez que se rexistran este tipo de incidencias, xa que nos últimos meses detectáronse incendios provocados en numerosos colectores tanto de Ribeira como da Pobra. É detectado un episodio puntual de contaminación microbiolóxica na praia dos Areos, na Pobra do Caramiñal. Por esta razón, dende o Concello, recomendan a veciños e visitantes absterse do baño temporalmente neste areal. A recomendación parte despois da realización dunha análise das augas nesta praia, efectuado pola Consellería de Sanidade dentro do programa de vixilancia sanitario das zonas de baño de Galicia. Son probas rutineiras que se realizan entre os meses de maio e setembro para coñecer a evolución da calidade das augas para o obrigado cumprimento da normativa europea. Os resultados da analítica foron comunicados esta mesma mañá ao Concello, que de inmediato procedeu á instalación de cartéis informativos nas instalacións do areal. A análise volverá a repetirse en vindeiras datas, polo que o Concello agarda a que a medida sexa temporal e que os parámetros altos desta bacteria baixen, o que permitiría poder abrir esta praia con normalidade ao baño. Esta mañá presentaron o programa das festas de Ribeira. A volta da publicidade, se lles parece, botámoslle un repaso a toda a programación.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Compracer nunca, compracer sempre. A nova campaña posta en marcha pola Deputación de Pontevedra contra as agresións sexuais. A iniciativa estará presente durante o verán en todos os festivais englobados baixo a marca Rías Baixas Fest. Por iso poñemos en marcha unha nova campaña de prevención das agresións sexuais, porque erradicar as agresións é posiblemente un dos obxectivos máis urxentes na loita contra a violencia de xénero. E facémolo baixo o lema con pracer nunca, con pracer sempre. Co que facemos un chamamento ao dereito das mulleres a decidir e a responsabilidade dos homes a campaña comezará esta fin de semana no Porta América co lema con pracer nunca, con pracer sempre. O obxectivo é tamén visibilizar unha forma de violencia pouco atendida e moi normalizada, as violacións sen citas, é dicir, aquelas perpetradas por coñecidos da moza agredida e as agresións por sumisión química. A campaña tamén busca dirixirse aos mozos con outra mensaxe: non alíes, alíate, para implicalos no rexeitamento desta problemática social e transmitirlles a necesidade de posicionarse claramente fronte a ela. Como parte da campaña instalaránse os coñecidos como puntos violetas, unha carpa atendida por un equipo de profesionais expertas en igualdade. Tras o seu paso polos Rías Baixas Fest, a Deputación porá a campaña a disposición dos 61 concellos da provincia, así como dos centros educativos e entidades que queiran implicarse na loita contra esta problemática. Máis asuntos, Noia volverá a organizar este verán unha nova edición do Campus do Emprendemento e do Saber. A iniciativa organizada pola Fundación pro Desenvolvemento Humano e Social de Galicia desenvolverase durante os meses de xullo, agosto e a primeira quincena de setembro. Noia acollerá un verán máis o Campus do Emprendemento e do Saber, a iniciativa organizada pola Fundación para o Desenvolvemento Humano e Social de Galicia, Fundesga, coa colaboración do Concello, a Xunta de Galicia e as Universidades de Santiago e Vigo, entre outras entidades, desenvolverase durante os meses de xullo, agosto e parte de setembro. Nesta edición abordaránse temas de máxima actualidade, coa presenza de poñentes de elevado prestixio, que afondarán sobre ciberseguridade, literatura e medios de comunicación en galego, deporte e saúde, envellecemento activo, marisqueo ou a consideración de Noia como Portus Apóstoli, entre outros. Queremos destacar que dende a Concellería de Educación deste Concello de Noia queremos abarcar este tipo de actividades que se salen, digamos, do que se considera como educación ordinaria, non? Este tipo de campus ou este tipo de actividades que agradecemos a Agustín Dosil que nos lo plantexara e que xunto con él colaboremos para este campus, digamos que abrir un poquinho as portas desta concellería e abarcar, como digo antes, un pouco máis ese campo, non solamente centrarnos na escolaridade obligatoria, senón tamén neste tipo de campus, neste tipo de charlas e neste tipo de actividades que consideramos dentro do eido de educación e que consideramos importantes para a educación, para a cultura, deporte e demais estamentos deste Concello. Agradecer que o Concello de Noia pois oferte esta programación na que van a estar presente unha serie de persoas que normalmente non están ao noso alcance no que é a educación formal. A primeira das citas será xa o xoves 11 de xullo, cunha xornada sobre intelixencia artificial. A primeira das actividades aborda o tema tan actual da intelixencia artificial no que vai a ser desenrolado por o equipo do CITIUS. O CITIUS é o Centro Singular de Tecnoloxías Intelixentes da Universidade de Santiago e de Galicia, que preside, como ben nos dicía, Senen Barros, que é o catedrático de Computación e de Intelixencia Artificial da Universidade, cun equipo de expertos do propio CITIUS. As inscricións para participar nos diferentes cursos totalmente de balde xa están abertas, podéndose realizar a través do correo electrónico educacionnoia@gmail.com. Pontevedra colleu onte a súa tradicional gala dos premios pontevedreses, unha cita que organiza o Diario de Pontevedra. Con eles recoñecen a 6 veciños ilustres con traxectorias exemplares. Este ano os galardóns recaeron na Funeraria San Marcos, no triatleta Pablo da Pena, na Asociación Astronómica Sirio, no Cineclub Pontevedra, no doutor Javier Cabo e na arquitecta Teresa Taguas, que recolleu o premio de honra.
Ante un ateigado auditorio, o Diario de Pontevedra entregou un ano máis os seus premios pontevedreses. Grazas por facer posible unha gala anual na que recoñecemos o traballo do máis valioso que ten esta cidade, que son nada máis e nada menos que a súa xente. E que xuntos somos capaces de configurar este espacio tan diverso, tan tolerante, no que tantas cousas se crean, se emprenden e se poden soñar. Sigamos, por lo tanto, creando, emprendendo e soñando. Os premiados foron 6 pontevedreses recoñecidos pola súa traxectoria. No eido do deporte foi o triatleta Pablo da Pena. A Asociación Astronómica Sirio foi galardoada polo seu labor social. Do mundo da cultura, o Cineclub Pontevedra, mentres que o doutor Javier Cabo foi recoñecido na categoría de Investigación, Ciencia e Universidade. Dentro do mundo empresarial, a empresa premiada foi Funeraria San Marcos. Quiero ofrecer mi primer saludo que respeto a mi padre, Miguel Galvez. Y es que espero que desde ahí arriba esté orgulloso de este reconocimiento y de todo lo logrado hasta la fecha. Al fin y al cabo, sin él, que puso los cimientos de lo que hoy en día es esta empresa, nada hubiera sido posible. Houve un sexto premio, o honorífico, que este ano recaeu na arquitecta pontevedresa Teresa Taboas. Porque nel se condensan os meus sonhos e o camiño andado dende aquí, dende a miña cidade, dende Pontevedra. Recibo, porén, este recoñecemento con total humildade, sabendo que o andado non foi en balde. Ademais do alcalde e do presidente da Xunta, estiveron tamén no acto o máximo responsable da Deputación de Pontevedra, Luís López, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o presidente do Parlamento Galego, Miguel Santalices, ou a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, entre outros. Boiro recupera a ruta do Mexillón. A empresa Oceánica Arousa Tours será a encargada de realizar as saídas en barco para dar a coñecer o proceso de produción do bivalvo. As visitas rematarán cunha degustación de mexillón en diversas preparacións no Chiringuito Faro. O Concello de Boiro recupera de cara a este verán unha das súas actividades turísticas máis demandadas. Trátase da ruta do Mexillón, suspendida trala COVID, e que agora volve a ofertarse tamén de Oceánica Arousa Tours. A ruta consiste en ir a unha batea, explicar como é o cultivo do mexillón aquí na zona, porque é un dos nosos motores económicos do Concello. Bueno, explicaremos desde que se pon a mexilla, como se enrolla, despois os procesos que hai que facer de abrir a cría, o desdoble, hasta que ten o tamaño comercial. Entonces, bueno, é unha ruta para poñer en valor todo o noso produto local e darlle un pouco de visibilidade. Bueno, agora co tema da degustación eu penso que vai a ser moi ben, vai a ter un precio de 25 euros persona, os adultos, menores de 10 anos 15 euros, leva a ruta combinada dunha duración de 1 hora e media en barco, máis a degustación. E estamos encantados de estar hoxe aquí, que esta empresa con esta presentación e de un concello, bueno, pues de turismo, máis especificamente estamos encantados de que sigamos medrando e de que o noso turismo pues se poña en valor. Non solamente a nosa ría, que é espectacular, sino que se dé a coñecer dende cero a xente que ven visitar pois a produción do mexillón como fai esta empresa. As saídas desenvolveranse todos os días laborables en horario de mañá, cun máximo de 12 participantes. O remate, o Chiringuito Faro ofreceralle unha degustación de mexillón da ría no Náutico de Barraña. Más allá de lo que conocemos clásicamente, el mejillón al vapor, también hemos intentado hacer otro tipo de platos, vinagretas, pues croquetas, el mejillón tigre y bueno, y un sinnúmero de platos, pues eso, precisamente para demostrar que con lo que tenemos aquí en la ría tenemos una variedad de cosas a nivel gastronómico. Os interesados en reservar praza ou ter máis información sobre a ruta poden facelo a través da Oficina de Turismo de Boiro, a web oceanicarousa.com ou no teléfono 648 45 8116. Bueno, pois precisamente o Concello anunciou tamén que vai recuperar este verán despois de 8 anos en celebrarse a festa de exaltación do mexillón. Para poder organizar esta cita gastronómica que se vai desenvolver do 16 ao 18 de agosto, o Concello contaría co apoio das 6 agrupacións de mexilloeiros máis importantes en canto a número de socios do municipio, como é o caso de Asme Cruz, A Marxa,
a Mebarraña, Virxe do Carme, Opmegal e a Boirense, ademais da Consellería do Mar. Segundo informaron dende Concello, o obxectivo de volver a organizar esta festa é potenciar o mexillón e, por extensión, o sector bateeiro, que non está a pasar polo seu mellor momento, cun peso moi importante, así todo, na economía local e comarcal. Un programa diverso, variado e que chegará a todos os recunchos da vila. Esta é a oferta deseñada polo Concello de Ribeira e a Comisión de Festas para as celebracións estivais que se van desenvolver entre o día 31 deste mes e o 4 de agosto. As festas do verán de Ribeira arrancarán o mércores 31 de xullo coa lectura do pregón no balcón do Museo Municipal. Entre o amplo programa de actividades terán especial peso as dedicadas aos cativos, con varias xornadas con hinchables, festa da escuma, contacontos e actuacións para público familiar. Destaca este ano a busca de localizacións alternativas para que as actividades festivas cheguen a distintas zonas de Ribeira, recuperando tamén tradicións como a sardiñada do campo da feira. Ribeira vai ver como os festexos de verán se amplían a outros barrios e a outras zonas do noso municipio. Non era habitual ter ningún tipo de espectáculo nos últimos anos na zona do García Ballón e, por tanto, queremos tamén levar espectáculos grandes a esa zona para que a hostelería desa zona de Ribeira tamén teña os seus beneficios económicos. Recuperar tamén a sardiñada que se facía antes no campo da feira é unha cuestión que tamén lle quero agradecer a Festexos porque supón volver ás orixes de Ribeira. No apartado musical, os pratos fortes serán os concertos de Efecto Mariposa e La Fuga, que actuarán o venres día 2 pola noite na esplanada da Antiga Lonxa. Ás 10:30 teremos a Efecto Mariposa, que é un grupo que ten recoñecimentos musicais por todos conhecidos. E despois, ás 12:30, vamos a ter un concerto de La Fuga, que é un grupo de Cantabria, conhecido por todos, con moitos anos de experiencia. Estas actuacións son tan só a punta do iceberg dun amplísimo programa que acolle tamén as principais orquestras de Galicia, como Los Satélites ou París de Noia, concertos como os de Alfredo Tejada, Sones Negros, un tributo a Extremoduro, así como 2 sesións do Urban Fest na Praza de España. O día 3 e 4 de agosto, na Plaza de España, 10 DJs a nivel nacional algúns, encabezados por 2 DJs femeninas, DJ Silvia G e DJ Pauli. Outras citas ineludibles serán a misa e a procesión marítima na honra da Virxe do Carme e o espectáculo de fogos de artificio que volverá a contar cun combate naval. Dende a Comisión de Festas quixeron agradecer a colaboración de numerosas empresas locais que fixeron posible o deseño dun cartel amplo, variado e para todo tipo de públicos. As gracias ás empresas colaboradoras no Libro das Festas. Creo que fixemos un bo traballo sin comparar anos anteriores, nós fixemos o noso traballo, creo que se vai a ver xa directamente no libro, nada máis, dar as gracias por ter esta oportunidade de sacar este cartel adiante. Arranca a programación cultural de verán no Concello de Sanxenxo. Foi esta mañá cun espectáculo infantil na Biblioteca de Portonovo. Pavís Pavós ofreceu ali os seus contos para orellas abertas, unha proposta destinada especialmente á rapazada máis miúda. Por diante quedan aínda case medio cento de eventos. As actividades iránse desenvolvendo ao longo das vindeiras semanas ata o 8 de setembro. Inclúen propostas culturais e festivas de todo tipo organizadas polo Concello e tamén polas distintas asociacións culturais do municipio. Van ter lugar en distintos puntos do Concello, incorporando a renovada Praza do Pazo como unha das localizacións. Ali celebrarase o Festivaliño, a Maxia de Pedro Volta e un concerto da Banda de Música de Sanxenxo e da Asociación Cultural Soalleira de Dorróns. Logo do pistoletazo de saída a esta programación esta mañá, a seguinte cita será xa este venres coa 11ª edición do Festival Internacional de Narración Oral Atlántica Son Animal a cargo de Paco Nogueiras. A Baixada Internacional do Río Umia celebra os seus 30 anos de vida. A proba, unha das máis importantes da comarca do Salnés, desenvolverase esta fin de semana no Concello de Ribadumia, organizada polo Club Náutico O Muiño. Será este sábado, está previsto que participen nela máis de 350 deportistas. Percorridos das dúas probas, a do sábado, que é a baixada do Río Umia, vai ser un percorrido similar ao do ano pasado, que é a saída na
na playa fluvial de Ouviña, con un percorrido de descenso hasta a Ponte de Barrantes, aí hai unha ciaboga e o ascenso cara coa meta nas instalacións do club, é dicir, un percorrido de 7 km, coa saída tipo sella, é dicir, saída coas piraguas na orilla, hai que sair correndo os deportistas, coller a piragua correr. Pois un dos deportes élite daqui deste concello. Entre todos, con ese traballo, con ese esforzo, pois o que fixeron é crear unha entidade deportiva, o piragüismo náutico aquí en Ribadumia, pois que é un referente xa non solamente a nivel local, senón que é un referente a nivel nacional e un referente a nivel internacional. Que hoxe teñamos aquí campións de Europa, pois responde precisamente a un traballo que se fixa ao longo de moitos anos. Estamos falando en torno aos anos 70. Como novidade nesta edición introdúcese o K2 na categoría mixta, mantendo o K1 e C1 individuais, pero a da Baixada do Umia non será a única cita de Ribadumia co piragüismo esta fin de semana. O domingo, na contorna da Ponte de Barrantes, celebrarase unha das probas da Liga Provincial da Deputación de Pontevedra. Neste caso, están inscritos máis de 400 nenos para participar nesa cita. Dende a organización das dúas probas, destacan a importancia destes eventos deportivos para fomentar o turismo na zona. Non en van, grazas ás dúas citas, calcúlase que esta fin de semana pasarán polo concello de Ribadumia máis de 2.000 persoas. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. De contado, nova edición do programa Orixe e Calidade con toda a información do sector vitivinícola. Como sempre, graciñas por estaren aí.